Que tal, saúdos? Fin de semana negra nas estradas do Salnés. Nas últimas horas hai que lamentar o falecemento de dous peóns, un en Sanxenxo e outro en Vilanova. Ampliamos de contado despois dos titulares. A Garda Civil detivo 3 persoas en Noia por un presunto delito de tráfico de drogas. Foi no marco da denominada Operación Patineta. Os detidos empregaban este tipo de vehículo para disfrazarse e facer a entrega das sustancias. Susto no convento de San Francisco en Pontevedra. A primeira hora deste luns rexistrouse un pequeno incendio no interior deste inmoble histórico. O lume teríase orixinado nunha zona onde había velas eléctricas acesas. A Mancomunidade do Salnés continúa a traballar de cara a conseguir a desestacionalización turística da Bisbarra. Este luns, o Real Club Náutico de Sanxenxo acolleu o Foro de Turismo, unha cita dirixida a analizar as diferentes potencialidades da zona para atraer visitantes tamén fora da tempada alta. A novena edición da Andaina Solidaria do Tinto en Ribadumia recadará fondos este ano para Bata. A iniciativa vai ter lugar o vindeiro 7 de xuño. Na organización agardan contar cuns 200 participantes que contribúen á parte solidaria achegando a vontade. A andaina terá unha lonxitude duns 8 km facendo un completo percorrido natural pola localidade. E Ribeira segue a incrementar o seu catálogo de documentos históricos grazas á doazón dun veciño de Corrubedo. Francisco Otero Lijó entregou ao Concello un diploma de salvamento de náufragos datado en 1911. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos con eses 2 atropelos mortais rexistrados na comarca do Salnés. Fin de semana negra nas estradas do Salnés. Nas últimas horas hai que lamentar o falecemento de 2 peóns en Sanxenxo e Vilanova. En Sanxenxo, unha muller duns 38 anos perdía a vida en Areas, na PO 308, este domingo á tarde, tras ser alcanzada por un coche cando camiñaba xunto á súa familia. Os sanitarios intentaron reanimala durante varios minutos sen éxito. O vehículo invadiu a beirarrúa e levouna por diante. A vítima levaba no colo a súa filla duns 3 anos que sufriu un golpe na cabeza e que tivo que ser trasladado a Montecelo. O exceso de velocidade é a principal hipótese deste sinistro. O coche tería invadido a beirarrúa cando tentaba esquivar outro vehículo parado nun paso de peóns. En Vilanova, mentres, o atropelo mortal tivo lugar na madrugada do sábado. A vítima é un varón de 79 anos. O accidente tivo lugar na PO 350, estrada que une o polígono de Tremoedo coa vía rápida entre Cambados e Vilagarcía. O conductor deuse a fuga. A Garda Civil ten aberta unha investigación para esclarecer os feitos. A provincia de Pontevedra está a rexistrar unha das peores rachas dos últimos anos en canto a atropelos mortais. No que levamos de ano faleceron xa 8 peóns. Sobre os 2 sinistros rexistrados esta fin de semana no Salnés, o subdelegado do Goberno en Pontevedra fala de 2 accidentes extraños. Pide aos viandantes extremar as precaucións incluso cando se camiña polas beirarrúas. Ambos siniestros se producen en carreteras autonómicas que suman ya 5 de los 8 fallecimientos de peatones. Estos 8 atropellos en solo 5 meses son la peor racha desde 2019. Y debo decir que llevamos ya un mes organizando charlas de seguridad vial dirigidas específicamente a mayores, pues 7 de los fallecidos tenían más de 65 años. Y hemos tenido accidentes de todo tipo, entre los más extraños los 2 de este fin de semana. Pero lo que está pasando en estos 5 meses que llevamos de 2026 con los peatones es totalmente extraordinario y no tiene precedentes. Pues los peores años de la serie histórica reciente registraron 5 peatones fallecidos en los 12 meses del año. Por ello, una vez más, una llamada a la prudencia cuando se cruza o se camina por una carretera. Incluso cuando se camina por la acera, pues a la vista está lo que ha sucedido este fin de semana.
E aínda das estradas, un motorista resultou ferido de gravidade nun accidente acontecido este sábado na autovía do Barbanza ao seu paso polo concello de Rianxo. O condutor perdeu o control da moto e colidiu contra a mediana, saindo logo despedido a outro carril. Dado o alcance das lesións que presentaba, foi trasladado en helicóptero ata o Hospital de Santiago. Ata o lugar desprazáronse dotacións de bombeiros de Boiro, Garda Civil, Policía Local e Protección Civil de Rianxo. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A Garda Civil detivo 3 persoas en Noia por un presunto delito de tráfico de drogas. Foi no marco da denominada Operación Patineta. Os detidos empregaban este tipo de vehículo para desplazarse e facer a entrega das sustancias. Durante o rexistro na vivenda, os axentes interviron diversos obxetos procedentes de roubos cometidos na zona. A Garda Civil de Boiro informou da desarticulación dun punto de venda de droga en Noia e a detención de 3 persoas, 3 homes e unha muller, no marco da denominada Operación Patineta. A investigación iniciouse a primeiros de ano, tras ter coñecemento da existencia deste punto de droga, o que ao parecer acudían toxicómanos durante todo o día para mercar a súa dose, o que xeraba unha importante alarma social na zona. Segundo informaron fontes do propio Instituto Armado, os 3 detidos empregaban habitualmente bicicletas ou patinetes, de aí o nome da operación, para a entrega dos estupefacientes, tratando así de dificultar a labor policial. No rexistro efectuado na súa vivenda, os axentes atoparon tamén numerosos obxetos procedentes de roubos cometidos pola zona, entre os que se atopaba unha caixa registradora subtraída días antes nun establecemento hostaleiro da localidade, valorada nuns 10.000 euros. Boa parte dos efectos intervidos xa lle foron devoltos aos seus lexítimos propietarios e outros seguen nas dependencias policiais para seren reclamados. Os 3 prendidos están acusados dun presunto delito contra a saúde pública e outro de receptación de efectos roubados. Comisados 760 kilos de sardiña en Ribeira. O Servizo de Gardacostas de Galicia detectou o exceso de carga nunha inspección rutineira que os axentes levaron a cabo no porto ribeirense. Tras revisar a carga dun barco do cerco e comprobar que superaba sobradamente o límite de capturas permitidas, procederon á apertura do correspondente expediente sancionador e a incautación do peixe. Foi empaquetado en caixas para trasladalo a un centro benéfico como Doazón. Susto no convento de San Francisco en Pontevedra. A primeira hora deste luns rexistrouse un pequeno incendio no interior deste inmoble histórico. O lume teríase orixinado nunha zona onde había velas eléctricas acesas. As lapas propagáronse pola zona queimando unha imaxe de San Xudas que quedou completamente destruída. Porén, non hai que lamentar maiores consecuencias, aínda que na zona houbo unha gran acumulación de fume e monóxido de carbono. A estructura de pedra arredor do punto no que se iniciou o incendio evitou que o lume se propagase polo recinto. Todo apunta a que as velas eléctricas sufriron un sobrequentamento. Os bombeiros encargáronse de ventilar o edificio durante horas. As tormentas foron as grandes protagonistas nas últimas horas nas Rías Baixas. Os ceos das nosas comarcas ilumináronse durante a pasada noite con centos de raios. En toda Galicia contabilizáronse alrededor duns 2.500 lóstregos na xornada deste domingo. Estas imaxes que están a ver son da zona do Salnés, onde a tormenta se deixou notar con forza, ao igual que no resto de bisbarras da nosa contorna, en especial cara a última hora da tarde e primeiras da noite. Ademais, nalgúns puntos tamén se rexistraron chuvias intensas e mesmo sarabiadas. Por exemplo, na zona do Barbanza rexistrouse pedrazo de bastante intensidade contra as 10 da noite, como ben puideron sentir en especial os veciños de Rianxo, por exemplo. En xeral, non se rexistraron incidencias relacionadas con este fenómeno. Únicamente en Poio, no Monte Castrobe, a caída dun raio provocou un incendio forestal na zona de Río Mouro. Trátase dun punto de difícil acceso, o que dificultou os traballos de extinción.
A Mancomunidade do Salnés continúa a traballar de cara a conseguir a desestacionalización turística na comarca. Este luns, o Real Club Náutico de Sanxenxo acolleu o Foro de Turismo, unha cita dirixida a analizar as diferentes potencialidades da zona para atraer visitantes tamén fora da tempada alta. A programación dividiuse en 4 mesas redondas: Xacobeo 2027, Turismo Deportivo, Turismo Náutico e Enogastronomía. A Mancomunidade do Salnés rodéase de expertos para buscar as claves cara a desestacionalización turística. Hoxe, o Real Club Náutico de Sanxenxo acolleu o Foro de Turismo, unha cita dirixida a analizar as diferentes potencialidades da zona para atraer visitantes tamén fora da tempada alta. Nos levamos moitos anos traballando nesa liña, consideramos que as tasas de ocupación nesta comarca durante os meses de verán xa están en niveles, digamos, máximos, pero temos moitos máis meses para poder medrar. O programa da xornada dividiuse en 4 mesas. A primeira estivo centrada no Xacobeo 2027. Tanto esta cita como o camiño foron sinalados como instrumentos estratéxicos para redistribuir os fluxos turísticos ao longo do ano e do territorio. Traballamos moito no ámbito da promoción internacional e o cliente internacional, o peregrino internacional é o que realmente desestacionaliza. Que representa hoy en día lo que estamos buscando, que es por un lado la autenticidad y por otro lado slow life, ¿no? Es el kilómetro cero, vas disfrutando la naturaleza. En una segunda parte vas disfrutando del patrimonio cultural que tiene España. La enogastronomía. O turismo deportivo centrou a seguinte cita do programa. Neste caso, os relatores analizaron o seu papel como un activador de demanda en tempada baixa e media. O fútbol pode ser un dinamizador que leve a marca España por todo o mundo e sobre todo nun gran evento como pode ser un mundial. Con el SEIA surgió el turismo activo, se crearon empresas ya privadas que permite desestacionalizar esas actividades y hacerlas en primavera, en otoño, incluso en invierno, ¿no? Yo reconozco que mi calendario de viajes lo marca el calendario de carreras. Yo busco primero qué carreras quiero hacer y a partir de ahí ya organizo toda esa semana o ese fin de semana. Baixo título Turismo Náutico, desestacionalización, produto e deseño do destino, a terceira mesa redonda analizou a náutica como un produto con capacidade para diversificar a oferta turística do Salnés e das rías de Pontevedra e Arousa. En comparación con otros países como Francia o Inglaterra, tiene un potencial brutal y tenemos que empujarlo entre todos para que se genere más destino de turismo, para que más barcos extranjeros ocupen los amarres, que a día de hoy hay vacíos en el norte. Durante 11 meses hay más de 6.000 amarres vacíos. El dar la posibilidad de que con tu pequeña lancha puedas llegar con una tabla de pádel sur, amarres, vayas, compres el bocadillo, tomes unas tapas, hagas cosas y poder eso, normalizarlo. Un poco lo que es el Camino de Santiago, ponerte unas zapatillas y echar a andar. Hay margen de mejora, hay mucha maniobra para lograr que disfrutemos de este entorno tan estupendo y no solo esos meses de julio y agosto, que parece que fuera de julio y agosto no se puede usar una marina o no se puede usar un puerto deportivo, no se puede salir a disfrutar de las rías. Unha charla ao redor da enogastronomía despediu a programación. Neste caso abordouse como unha experiencia de éxito. Durante el invierno podemos recibir visitas, podemos ofrecer catas y podemos ofrecer incluso visitas al viñedo, y en verano también, y en vendimia y en todas las épocas del año. No hace falta venir en verano, al contrario, siempre es más barato y vas a encontrar un servicio más cómodo, más confortable y más económico fuera de la temporada alta. Creo que Galicia, la zona de la Mancomunidad, es top a nivel nacional y es un destino top a nivel internacional. No hay nadie que no conozca los vinos de la zona, no hay nadie que no conozca el destino. As 3 primeiras mesas redondas estiveron moderadas polo experimentado xornalista Pedro Piqueras. A última, dedicada a enogastronomía, foi dirixida por Manuel Villanueva, exdirector xeral de contidos de Mediaset España. A xornada rematou cunha experiencia singular, Lanceata, unha viaxe teatralizada pola historia e os segredos da lanzada. Cambiamos asunto. Un mes despois do anuncio da cesión do contrato das obras da travesía de Palmeira, en Ribeira, a nova adxudicataria tomou posesión da obra. Este luns comezaban coa instalación da maquinaria e caseta de obras para retomar os traballos e poñer fin así ás molestias que denunciaban veciños e empresarios da zona.
Responsables municipais e técnicos da nova empresa adxudicataria reuníanse esta mañá a pé de obra para instalar as casetas e os valados que permitan retomar os traballos de mellora da AC305 ao seu paso por Palmeira. Esta mañán, tanto a enxeñeira municipal como o concelleiro da parroquia iban a estar ali xa pois, cos primeiros equipos que iban a chegar a ver como se atopaba pois, o que era o vallado, a colocar xa as casetas da nova empresa e a falar pois cos primeiros veciños para ver pois cales son as necesidades máis inminentes. As obras comezarán xa en marzo de 2025, cun investimento de 3 millóns de euros financiados pola Xunta para a humanización da travesía. Sen embargo, os problemas económicos da empresa concesionaria implicaron unha serie de retrasos que concluíron finalmente na paralización dos traballos, ata que se viu obrigada a renunciar ao contrato. Xunta e Concello trataron entón de axilizar o procedemento de cesión para continuar coas obras co fin de evitar maiores molestias a residentes e comerciantes, así como finalizar canto antes a infraestructura que debería entrar en servizo este mesmo verán. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar de Sandaína Solidaria do Tinto en Ribadumia ou tamén faremos balance do Día de Colón no Concello de Poio. Xa estamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. Ribeira segue a incrementar o seu catálogo de documentos históricos grazas á doazón dun veciño de Corrubedo. Francisco Otero Lijó entregou ao Concello un diploma de salvamento de náufragos datado de 1911. O afán de Francisco Otero por conservar documentación histórica legada da súa familia xunto co interese do arquiveiro municipal por incorporar novos fondos ao catálogo público culminaron na cesión do documento que hoxe se facía oficial. Trátase dun diploma emitido pola Sociedade Española de Salvamento de Náufragos outorgado en 1911 a Epifanio Ventoso, tío avó de Otero, tras o rescate de 3 mariñeiros hai hoxe xusto 115 anos. Epifanio Ventoso, que era un tío avó meu, e que a través de unha pariente común que veu de Londres, con gran satisfacción me di: deixoche este documento que é a medalla, o pergamiño polo que lle conceden a medalla de bronce da Sociedade Española de Salvamento de Náufragos, baixo patronato de Súa Majestad a Reina gobernadora daquela do ano 1911. De feito, o quixeron levar para o Museo de Pontevedra, que foi o que me reintegrou, porque eu, a través de José Antonio, que é o artífice de todo isto, pois prefiero que quede máis cerca, en Ribeira. Para incrementar o que é o arquivo municipal, para incrementar o que son pois esos bens patrimoniais tamén do noso Concello, con documentos de tantísima importancia, non? Que teñen máis de 100 anos, como este que hoxe pois o amigo Otero Lijó de Corrubedo pois pon a disposición do Concello de Ribeira e, como explicaba el, pertencente a un antepasado, non? Que tivo pois a súa xesta moi meritoria por salvar a 3 náufragos pois na costa de Ribeira Porto do Son. Unha vez oficializada a cesión, procederase á restauración do documento que se atopa moi deteriorado. Ademais do orixinal, realizaránse 2 reproducións, unha para o doante e outra para a consulta pública do documento. Este documento está bastante deteriorado. A idea é que nós, o Concello de Ribeira, unha vez que se firmou a donación, o documento é propiedade do Ayuntamiento do Concello de Ribeira. Vámonos a restaurar cando se poda, por cuestións presupuestarias, económicas, técnicas, xurídicas, e vamos a facer reproduccións. O original seguramente pasará ao fondo do museo ou do arquivo, e as reproduccións unha vamos a dar ao señor Otero Lijó e outra vai quedar para o Concello para que poda ser usada e consultada, porque se vedes, sacades unha foto aquí, vedes que está bastante deteriorada. O igual que o resto de fondos do arquivo municipal, tamén se incorporará ao catálogo digital, que conta xa con máis de 6.500 rexistros descritivos e preto de 176.000 imaxes digitalizadas. E o Pazo de Goiáns, en Boiro, acollerá este venres a presentación do último libro de Manuel Losada, La sombra de Carmen, da continuidade á saga iniciada con El Banco de Carmen, unha historia de intriga ambientada na localidade.
O escritor Manuel Osada presentará no Pazo de Goiáns a súa última novela La sombra de Carmen. Trátase da segunda entrega desta historia ambientada en Boiro tras a publicación del Banco de Carmen, que dará resposta a moitas das intrigas que permanecen nos lectores. A segunda entrega do libro e do thriller El Banco de Carmen, que tuvo un importante éxito, bueno, ante a duda consultas e cuestións que lle quedaban aos lectores, pois hubo que facer unha segunda entrega. Penso que esta segunda entrega vai contestar todas as dúbidas que poida ter todos os lectores e penso que vai abrir un debate moral con respecto ao final, non? Penso que bueno, que quedou unha boa obra que vai abrir debates. O acto de presentación terá lugar este venres ás 8 da tarde no Pazo de Goiáns. Primeira xa presentamos aquí tamén no Concello de Boiro e agora, bueno, pues estamos entusiasmados de poder anunciar esta presentación da segunda parte. A presentación será o vindeiro día 29 de maio ás 8 horas no Pazo de Goiáns. Esperamos animarvos a vir á presentación e a intentar, bueno, desgranar pouquiñas cousas porque hai que ler o libro desta segunda parte do Banco de Carmen, que ademais, bueno, pues entendo que estará da mesma maneira que o primeiro ambientado no noso concello e con, bueno, persoeiros tamén do noso entorno. Estamos agora en Pontevedra. O Concello e a DICAM impulsan unha xornada sobre o cancro xinecolóxico e saúde do chan pélvico. A primeira das xornadas vai se celebrar o 2 de xuño co obxectivo de mellorar a información, a prevención e o acompañamento ás mulleres. O ciclo prolongarase ata o mes de decembro con prazas limitadas e acceso de balde. Entre as charlas que plantexamos, pois plantexamos 3 para a población en xeral, vale? Porque consideramos que é importante coñecernos, coñecer o noso corpo, coñecer os cambios que se producen e tamén que podemos facer para previlo. Vale? É moi importante. Non podemos falar solo de cando ven a enfermedade, sino tamén para detectarla dunha forma precoz. Por iso estas 3 charlas que son para a población en xeral. E despois centraremos xa nos pacientes diagnosticados, porque sí que a veces sí que son atendidas nos centros públicos, privados, cos médicos que realmente pues, temos profesionais de gran categoría, tanto en oncoloxía como en psicología, pero falta información. E por iso que programamos este ciclo de actividades para que todas as mulleres teñan pois acceso á información e acceso ao soporte que dá non só o sistema público de saúde, sino tamén asociacións, como é o caso da DICAM, que levan moitísimo tempo dedicadas a tratar estas cuestións e a poñelas na axenda política e pública, cousa que a mí me parece importante. A novena edición da Andaina Solidaria do Tinto, en Ribadumia, recadará fondos este ano para Bata. A iniciativa vai ter lugar o vindeiro 7 de xuño. Na organización agardan contar cuns 200 participantes que contribúen á parte solidaria achegando a vontade. A Andaina terá unha distancia duns 8 km facendo un completo percorrido natural pola localidade. A parte máis solidaria da Festa do Tinto do Salnés será un ano máis a Andaina. A cita chega este ano a súa novena edición. Vaise celebrar o 7 de xuño pola mañá a partir das 10. Este ano a favor da Asociación Bata. Queríamos colaborar tamén con Bata, non? Que a Festa do Viño Tinto, pero de alguma maneira con Bata, pois que se sintan protagonistas, traballar sobre todo para que sensibilizar, non? O traballo que estamos facendo con Bata, de feito vimos colaborando ao largo de todos estes anos xa o Concello de Ribadumia, sobre todo para mantementos de algúns espacios verdes, e a verdade é que o traballo é espectacular. Cada ano a organización elixe unha organización social para aportar o seu grande area. Cada un dos participantes na Andaina colaborará na parte solidaria achegando unha aportación económica a vontade para que Bata poida seguir desenvolvendo o seu labor na zona. A verdade que para nós é un privilexio, porque decimos moitas veces que hai un montón de iniciativas sociais na comarca. Nos lóxicamente levamos máis de 35 anos traballando na comarca e a nivel provincial pois sí que é verdad que temos un impacto importante, pero sobre todo o que nos importa é o traballo que fan as persoas, que tradúcese, por exemplo, neste acordo xa de fai moitísimos anos a través do emprego,
e vemos que eso ten un impacto real nas propias persoas e na propia sociedade. A andaina terá unha lonxitude duns 8 km, fará un completo percorrido natural pola localidade. Parte onde está a oficina de turismo vai todo pola ruta da Pedra da Auga e a variante espiritual ata a iglesia de Barrantes. Pola iglesia de Barrantes recorremos todo o que pode ser a zona da Gándara de Ribadumia, de aí vamos á Casa de Cultura de Ribadumia, Pabellón de Deportes de Ribadumia, baixamos polos Muiños do Batán e volvemos a entrar na o que pode ser o camiño, a variante espiritual e para enlazar tamén coa ruta da Pedra da Auga ata chegar a Barrantes, pasamos por detrás de Pazo Barrantes e chegamos ao punto de orixe. Nas últimas edicións participaron alrededor dunhas 200 persoas, cifra que agardan a cadar de novo este ano. Éxito de organización e tamén de participación na 10ª edición da Andaina Solidaria de Congalsa, celebrada este domingo na Pobra. A iniciativa reuniu máis de 350 persoas que saíron camiñar por unha boa causa. Todo o recadado vais entregar a distintas ONGs que traballan na comarca e tamén a Confraría de Pescadores da Pobra, entidade que está a atravesar un momento delicado ao borde da desaparición. As altas temperaturas rexistradas e o calor sufocante dende primeiras horas da mañá non foron razón suficiente para botarse atrás. E máis de 350 persoas participaron onte domingo na 10ª edición da Andaina Solidaria de Congalsa, unha iniciativa xa consolidada. Persoal da propia empresa e familiares, representantes de empresas e entidades colaboradoras, autoridades, así como tamén veciños en xeral, completaron sen apenas dificultade os 10 kilómetros desta ruta circular, que seguiu un itinerario marcado pola Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza e Sar, a orixe, con saída e chegada na Praza Alcalde II Durán. Dende Congalsa valoraron tamén moi positivamente a iniciativa, que busca unar actividade física, convivencia e solidariedade. Estamos moi contentos esta iniciativa solidaria que cada ano se suma un montón de xente e que sigue funcionando de maravilla. A verdade que é un acto onde a xente ven a participar, éramos moita xente, é unha cousa de facer equipo, de pasar o tempo, ainda que un fin de semana, un domingo, pois creo que ao final, se nos xuntamos, é unha maneira de facer, de convivir cos teus compañeiros. Creo que é unha maneira moi boa de pasar un día, unha mañá polo menos moi boa. Toda a recadación da Andaina a través das aportacións das inscripcións na proba, así como os alimentos non perecedoiros recollidos antes da saída da mesma, serán destinados a 5 ONGs que traballan na zona, como é o caso de ICE Renovación, Cáritas de Ribeira e do Caramiñal, a Cruz Vermella de Ribeira e tamén a Confraría da Pobra. A nosotros lo que nos gusta es que además de cohesionarnos como empresa, colaboramos también con entidades benéficas. Además este año pues que hemos hecho un guiño especial al sector del mar, que está pasando un momento difícil, pues estamos muy contentos de en esta jornada de convivencia, deporte y solidaridad, pues también esta marea que nos ha acompañado de mariscadores, de trabajadores del mar, y estamos felices, la verdad, de haber crecido la familia de la Andaina y ya en esta 10ª edición pues empezar a trabajar para la del año que viene. E Poio viaxou esta fin de semana pasado coa festa de Colón. O municipio reivindicou a teoría da orixe galega do navegante con moito ambiente e animación polas rúas de Combarro. Unha cita que serve ademais para dinamizar social e económicamente o concello nunha data que ano tras ano incrementa a participación de veciñanza e visitantes. A chegada de Cristóbal Colón e da súa tripulación sobre a nao Santa María deron o tiro de saída o día de Colón en Poio. 2 días de festa coas rúas de Combarro totalmente engalanadas e ateigadas de veciñanza e visitantes. Unha cita que ademais cada vez conta con máis implicación por parte do tecido asociativo de Poio. É das edicións onde máis colectivos do Concello participan, onde existe moitísima animación e por iso nos queda pois eso, animar a todos a que veñan aquí a Combarro a disfrutar do día de Colón e sobre todo agradecer a todos os colectivos e participantes a este éxito que ten esta 13ª edición do Día de Colón en Poio. O ambiente medieval encheu Combarro de xente nas 2 xornadas festivas, un evento que reivindica a teoría da orixe galega do navegante e que para a economía local supón un gran revulsivo en tempada baixa. Así, a celebración deixa un impacto máis que positivo na economía da zona, con establecementos completos. Por un lado, defender esa teoría do Colón galego, do Colón de Porto Santo, do Colón de San Salvador, e por outro lado, en temporada baixa, pois buscar con este evento un desarrollo socioeconómico para o noso concello.
Concello. Sabemos que en este caso pois que a hostelería está colgando o cartel completo, que son moitas as reservas e sobre todo moito ambiente que se disfruta nas rúas e nas calles. Bailes medievais, animacións musicais polas rúas, propostas infantís, tiro con arco, exhibicións de cetrería e esgrima medieval ou unhas xustas son algunhas das variadas propostas que lle deron forma á programación desta edición. Falábamos cos organizadores que desde o seu inicio do Día de Colón foi o venres de máis participación, decir, un ambiente moi importante, e xa hoxe a xornada fuerte o sábado, desde a mañán xa, tanto tiro con arco, exhibición de cetrería e xa tarde o prato forte como é a xusta medieval. Mundo Nores, fundador de Vides Novas e unha das persoas que participaron e se implicaron dende os inicios na celebración do Día de Colón, foi o encargado de dar este ano a lectura ao pregón. E así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.